Ola, bo día a todos, que me tedes? Hoxe, instrumentos 27 e 28. Tambor e bombo. Porque hoxe é un día moi especial, no que o tambor e o bombo son os instrumentos importantísimos de moitos lugares con isto da Semana Santa. Sabedes que hai unha ruta do tambor e o bombo no Baixo Aragón? Pois sí, coñeceredes o Bosoa dos tambores de Calanda, onde era o director cinematográfico Buñuel. Pois sí, ali todo o mundo toca tambores e bombos porque é patrimonio inmaterial da humanidade declarado así polo UNESCO. En Galicia tamén tocamos os tambores e o bombo, claro que sí. O tambor é un instrumento importantísimo na música galega e, bueno, pues aquí tedes un tambor feito por un artesán, isto é importante, por Xosé Tuñas neste caso, un tambor feito aquí artesanalmente como os de sempre. Bueno, o tambor é un instrumento, non son tamborileiro, claro, é un instrumento que nos permite, pois, por exemplo, tocar alboradas. Ou mulleiras. Ou foliadas. Ou pasodobles. Ou calquera cosa, por exemplo, estos sabes o que? Pois sí, un paso de procesión, como de Semana Santa, precisamente. E o bombo, pois, é o que lle dá, o que suliña o ritmo. O que dá... Vale, tambor e bombo, no set de percusión dunha batería, por exemplo, aí están, e son importantísimos en toda a música. Pois nada, este tambor e este bombo non podían faltar neste catálogo de instrumentos caseiros que vos estou comentando. E hoxe quero dedicar este episodio aos meus percusionistas preferidos, que son os que tocan comigo nos Terribles de Ondas. Para Manolo e Suso Sousa, que son os tamborileiros e os bombeiros, digamos, do meu grupo. Pois para eles vai este dedicatoria de tambor